Ola, somos os presentamos o noso vídeo. Neste vídeo ensinaremos como se fai unha criba de Eratóstenes. Estaredes pensando quen era Eratóstenes? É un señor grego que ten un nome de tostado. Case dan ganas de comelo con marmelada. A criba de Eratóstenes serve para diferenciar os números primos dos números compostos. Os números primos son os que só se poden dividir entre sí mesmos. Os números compostos son os que teñen máis divisores. Sabedes que os únicos números primo par é o 2? Agora vamos aos divisibles entre 2, vamos a poñer o máis vermello. Os números son o 4, o 6, o 8... Agora iremos cos divisibles entre 3. Poñeremosles un gomet verde. Os números son o 6, o 9, o 12... Agora imos cos divisibles entre 5. Poñeremosles un gomet amarelo. Os números son o 10, o 15, o 20... Agora vamos cos divisibles entre 7. Vamos a poñer un gomet azul. Os números divisibles entre 7 son o 14, o 21, o 28...